proxecto do Camping Gaivota nace fai agora 25 anos. Estamos ubicados en primeira línea de playa e moi perto da Praia das Catedrales. Planteámonos facer unha zona para cada tipoloxía de camping, non? Temos unha zona esencial para caravanas, temos outra zona para autocaravanas, temos incluso unha zona específica para aquelas persoas que venen coa mochila ás costas e temos outras zonas destinadas para o que é puramente tenda. Todo isto está perfectamente organizado e está dividido por setos. Haxa moita ou haxa pouca xente no camping, prácticamente non se percibe. Desde uns anos aquí decidimos ampliar a oferta do camping coa instalación de 12 bungalows de distintas capacidades e de distintos formatos. Son prácticamente apartamentos. No que é a cafetería, ofertamos unha serie de servizos como poden ser unha gama importante de pizzas, ensaladas, tortillas, etc. E suele darse un ambiente moi relaxado. Diseñamos un parque infantil mismo pegado á cafetería para que incluso os pais poden estar tomando un café pendiente dos seus nenos, non? O Camping Gaivota a ver desde Semana Santa hasta o 15 de outubro logramos acadar distintas distincións como é a recomendación por parte das principales organizacións de campistas europeos. Traballamos esencialmente en época baixa con campistas estranxeiros, holandeses e alemanes. Non suelen ser grandes familias, suelen ser parellas, suelen ser jubilados e suelen ser xente activa. Temos un porcentaje moi alto de clientes que nos repiten. Paralelamente ao nacemento do Camping Gaivota, naceu Eido Dourado, que é o espacio cultural, podemos dicir, complementario do camping, non? Mostro as miñas pinturas e ao mesmo tempo sirve de marco para distintas actuacións e programacións culturales, recitales de poesía, teatro alternativo, danza contemporánea, música de autor, moita música de autor. Aqueles clientes que busquen un camping con tranquilidade, un camping con unha oferta cultural fuerte, tenen o Camping Gaivota, iso sin lugar a dúbida.